Ola, hoxe imos facer un bizcoito de cenoira. Como sempre, moi faciliño. Veña, empezamos agora. Ingredientes para a tarta de zanahoria: 175 de aceite de girasol, 175 de azúcar moreno, 3 ovos, 175 de fariña, un sobre de levadurina, a cortiza dunha naranxa, 175 de zanahoria rallada e unhas uvas pasas. Estes son os ingredientes que vamos a utilizar hoxe. O primeiro que imos facer é rallar as zanahorias. Rallámolas todas. Terminamos de ralar a zanahoria e agora con un pouco de agua quente imos hidratar as pasas, as uvas pasas. Vamos a deixalas aquí pois 20 minutos máis ou menos en agua quente. Mentres, pois vamos poñer a fariña, a levadurina, e a zanahoria rallada e vamos a mesturar todo aquí nun bol. E aquí tamén lle vamos botar a ralladura dunha naranxa. Este vamos a mesturar un pouquiño cas mans para que quede aquí. A fariña, a ralladura de zanahoria e a levadurina. Isto deixámoslo por aquí un pouquiño, que o temos aquí. E mentres, pois, vamos a coller tamén a cortiza dunha naranxa. Agora, como é temporada de naranxa, as naranxas estas teñen moi boa monda para poder rallala. Entón agora xa vai a monda de naranxa para darlle un saborciño e un cheiro estupendo a noso bizcoito. E isto remexémolo un pouquinho. Mentres vamos poñer o forno a 160 grados para que vaya quencendo. Isto queda aquí. Bueno, xa están as pasas un pouco hidratadas e agora o que facemos é pasalas a un pano absorbente, secámolas aquí un pouco e poñémolas en fariña. E deixámolas aquí para metelas na masa ao final de todo. Aquí o aceite de girasol, lembrade, 175, e tamén o azúcar moreno. Bueno, unha vez que xa batemos o aceite co azúcar, imos lle meter os 3 ovos. Vamos a meter os 3 ovos. E batemos tamén. Bueno, e agora xa, pouco a pouco, lle imos meter o que temos feito de a zanahoria, a naranxa, a fariña e a levadurina. Isto vai pouco a pouco.
Pois xa está. Agora solamente temos que meterle as pasas. Mirade como quedou a masa. E agora as pasas que estiveron en fariña, botámolas por riba, intentando que non caiga moita fariña, porque xa ten dabondo. Aí. Eso deixamos. Remexemos un pouquiño. E xa temos aquí o molde con papel vegetal e aquí botamos a nosa mezcla. E agora vamos a metelo no forno, dependendo. Eu poño 45 minutos e vou mirando. Ás veces os 40 xa está. Todo depende. Vale, pero polo menos 35 falle falta. Temos aquí e xa imos ao forno. Bueno, xa imos a meter o noso pastel no forno. Aí se vai quedar, arriba e abaixo, 160 grados.